A Confraría de Aguiño aposta polo reparto libre para dar solución á mala xestión do libre marisqueo na Ría de Arousa. O libre marisqueo vai en decadencia. A Confraría de Aguiño apunta a mala xestión da Ría de Arousa como a causa principal de que esta problemática continúa no trasano. Planteando desde que entrei. E antes de que entrei na directiva tamén xa se foi encima deso. Tuvemos un centro de reunións, que creo que me quedo corto, para falar durante anos deste tema. Había presións por parte das outras cofradías, como sabemos casi todos, de que quísose facer de moitas maneiras, sobre todo xa se provocou de Rañeiros, o de Rañeiros por o que sexa que tamén non habería produción que hai a nivel ría como había, pero a cousa non parece que non resultou moito. Logo de avaliar varias solucións, a mellor opción sería o reparto. Seguimos abogando por o que é o reparto de libre. Creemos que non é fácil, nada é fácil, pero creemos que é a mellor solución. Levamos moitos anos planteando varias maneiras, tanto que a Consellería, como neste caso que as cofradías, cando quixeron montar esta, por así decirlo, cofradía dentro de outras cofradías, creemos que a mellor opción que vai a ser a que sempre falamos. Que é complicada, sí, o que pasa é que neste caso, ao mellor, a Consellería pois, ten que intentar mediar un pouquiño máis e intentar convencer aos que non queren, que así como lles dou unha oportunidade aos do libre, neste caso aos de Rañeiros no libre, pois neste caso pois, que non la dé agora tamén ao resto e intentemos probar 2 ou 3 anos a ver como sale o do reparto. Eu creo que é a mellor opción que temos. Eu sempre dou o mesmo exemplo de que cando temos un coche, se é entre moitos, non vai estar tan ben cuidado como se é dun propio. E aínda que sexa complicado, é a única vía. Se queremos buscar unha solución, ademais de intentar sembrar ou intentar labrar, que é o que máis necesitamos ao mellor en estas zonas de alto, pois buscar a maneira de facer unha gestión que por lo menos dé algo de fruto.